A tempada de gripe chegou máis cedo do que nos tiña afeitos antes da pandemia. Dende o 1 de setembro, a área sanitaria de Pontevedra e o Salnés contabilizou xa 186 casos de gripe e a día de hoxe hai 15 persoas ingresadas. Para estas fechas es desde luego más alto de lo habitual. Lo que os decía, que se ha adelantado con respecto a lo que ocurría. Siempre tenemos que utilizar como referencia no las dos últimas temporadas, que fueron muy especiales por la COVID, sino con las anteriores, 2019 y previas. Habitualmente la curva solía empezar, varía un poquito según el año, pero habitualmente un par de semanas antes de Navidades. E fijaos que este año ya estamos subiendo en octubre e noviembre. A previsión é que na época do Nadal se poida acadar o pico de contaxios. Por iso, na área sanitaria entrou hoxe en vigor o plan de continxencia deste ano. Divídese en 4 niveis, sendo o cuarto de maior impacto. No caso de que o número de doentes pendentes de hospitalización en urxencias con virus respiratorios supere o 12%. Vanse habilitar tamén camas, as necesarias que señan para incrementar a capacidade de ingreso, dotando as plantas de hospitalización de máis dotación, sobre todo en humanos, en enfermería sobre todo, e aquí sí que nos iríamos ao mellor a unha reprogramación de toda a cirurxía, quitando, insisto, que nunca o vamos a facer, o que son as cirurxías nesa lei de garantías concretamente, como falábamos antes, as oncolóxicas e as prioridades 1. Outra das medidas pasa por limitar o acceso aos 3 hospitais da área sanitaria. Só menores e dependentes poderán estar acompañados nas urxencias do Provincial de Montecelo e do Hospital do Salnés. Esa masificación ou esa distancia social, que era algunha das medidas que funcionaron, pues imos tratar de non convertir os servicios sanitarios tamén en unha posible fonte de contagios, porque exista moita xente innecesaria, insisto, en canto que a atención sanitaria pura, non? Tamén desaparecen este ano as plantas exclusivas para as persoas ingresadas con COVID. Este ano imos a permitir que cada servizo, quitando os enfermos especialmente sensibles como esos son os de oncoloxía, cada servizo ingrese os seus pacientes. Si evidentemente son pacientes que teñen gripe, COVID ou un virus incitante respiratorio o que seña, o que vamos a facer é que poidan compartir habitación aqueles pacientes que teñan un diagnóstico exacto de que ten o mismo virus produtor da súa enfermedade. Dende a xerencia da área sanitaria aconsellan o autotratamento ante a aparición de síntomas leves. Ademais, en caso de dúbida, recomendan acudir á atención primaria e non recorrer ás urxencias para evitar saturacións.